Non é a primeira vez que os ladróns aproveitan a noite para entrar neste campo de fútbol da Fieiteira que se atopa bastante afastado. Desta volta accederon ao interior da cantina onde levaron diversos artigos valorados en 500 euros. Trátase da terceira vez tan só neste ano que estas instalacións son obxectivo dos cacos. Desta volta, para acceder ao interior, romperon os cristais e a fechadura da porta da cantina. Aínda que non había diñeiro metálico, os intrusos levaron diversa mercadoría, así como camisetas e balóns. O valor do botín, que roldaría os 500 euros, hai que engadir o arranxo dos desperfectos, posto que tamén causaron danos na entrada do almacén que tentaron forzar. Este tipo de instalacións son o branco perfecto para os amigos do alleo, posto que se atopan afastadas do casco urbano e bastante illadas de outros núcleos de poboación. Sen embargo, cada vez son máis habituais os roubos cometidos en pleno centro da vila, como os rexistrados en establecementos hostaleiros nas últimas semanas. Dende a Asociación de Empresarios da Vila xa teñen solicitado ao Executivo a toma de medidas e o incremento das forzas de seguridade para disuadir os ladróns.